Os labores para apagar as lapas foron fundamentais para superar isto, pero tamén é fundamental que a cidadanía galega estea informada, que saiba o que pasa. Para iso é fundamental que vexan imaxes. Temos aquí a dúas persoas encargadas precisamente diso, de que vostedes vexan o que está pasando no seu país. Hola, Delmi Álvarez, coa súa cámara de fotos, testemunha tamén do que pasa, e temos tamén con nos a Pablo Fontenla, que é reporteiro gráfico tamén con esa cámara de vídeos, son os que contan o que pasa. Como viviron dous profesionais como a vos estes duros días que se pasan a pelota un a outro, vostedes non sei se están vendo, pero a ver, quen empeza? O que teño que dicir é que, veño en representación de todos os gráficos, estiveron en Galicia, e parte do estranxeiro estes días aquí, nestas lapas tremendas no segundo inferno de Dante. O primeiro foi o Prestige, este é o segundo inferno, e que, bueno... máis inferno que nunca. Máis inferno que nunca, foi terrible, ademais estive en algúns dos peores incendios no Sotomayor, na zona do Morrazo, e crin que me levaba con el. O que pasa é que, o que ti decías, ten que estar informada a cidadanía ante todo, é fundamental que a xente coñeza a verdade. Tiveches medo físico? Sí, algunhas veces sí, estaba hasta certo punto protegido porque sabía onde poñerme de outros incendios, pero nunca nesta situación tan enorme, devastadora, pero tivemelo pola miña vida, pola da redactora, e a veces, sabes, as cousas o lume, non se sabe por onde pode vir, e sobre todo cos cambios continuos. A parte é impredicible para alguén como a nós que non coñecemos, non? Por onde adoita ir o lume. Estamos na continua búsqueda da imaxe, da noticia, e a veces xogarte a vida buscando ese plano que sea tan definitivo e tan expresivo. Planos ademais diferentes, non? Porque ás veces parece que é todo igual, non? Parece que chega todo igual, hai que buscar eses novos puntos de vista. Claro, é que fundamentar os planos. Delmi, ti coñeces ben sitios en conflito, ti coñeces ben sitios onde pasan cousas impactantes, pero aquí, nestes días, que foi o que máis te impactou de todo o que viches, que foi moito? Bueno, evidentemente non é a primeira vez que fago o tema de incendios de lumes, xa hai anos que levo con este proxecto, pero este ano realmente que colleu unhas vacacións, pois si, tocoume moi de perto. É unha mágoa que os montes se queimen, os queimen, non? E, sobre todo, é unha mágoa porque perdemos biodiversidade, perdemos natureza, perdemos un montón de cousas. Nos, os xornalistas, fotoxornalistas, tanto os gráficos como os analistas redactores, estamos aí para documentar, para cubrir, non? E vemos o que pasa día a día. Entón, penso que hai moita xente, evidentemente, que traballou muitísimo e duro, non? Nós estuvimos aí recollendo ese proceso. Días moi intensos, supoño que agora tendes así unha especie de baixón, non? Con esta choiva, este día que temos así como melancólico, non? Pura adrenalina foron estes días. Por eso. E despois de visitar de novo, porque incluso tes un pouco, despois de facer as imaxes, eu paseime por certas zonas nas que estiven cos incendios, e foi increíble porque foi a paisaxe lunar do home na lúa, e que era tal a devastación. Fun ali porque quixen ver como quedara a cousa despois do proceso, e foi desolador, que para botarse a chorar. Eu creo que hai que concienciarse, o sea, Galiza ten que concienciarse todos, dende políticos, veciños, de que este é un país fermosísimo e que se está destruindo simplemente en 5, 7, 9 días miles de hectáreas, un país que non sabemos o que temos realmente. Din que xa non volverá a ser o mesmo. E hai que concienciarse do problema, porque todos os veráns ocurren. Este verano ocorreu, pois, máis, o mismo máis de perto. Estar con vos, un placer estar con toda a xente que pasou por este espazo aberto. Ata aquí chegamos con o noso programa especial de Televisión de Galicia contra os lumes, un programa que tentou darlles toda a información posible para que estiveran o mellor informados posible nestes días de tanta confusión, nestes días tan tráxicos que viviu Galicia. Lembren, a Televisión de Galicia, a televisión pública do noso país, seguirá informándolles e, ademais, prepara xa para as vindeiras semanas un especial Hai Debate onde escoitaremos os representantes dos grupos políticos, os voceiros sociais e os xornalistas. Grazas pola súa atención, o gallá que isto servirá para informarlles muitísimo mellor dun momento tan tráxico, e esperamos verlles pronto outra vez con máis información. Grazas, de verdade.